Ola a todos, hoxe estamos nunha especie de cruzamento de camiños. Estamos nos lindes de Pontevedra, Ourense e Portugal. Moi cerquiña de aquí, en Luneda, vive Concha. Concha é unha muller espectacular. Ten 77 anos, pero aínda calceta. Tece lana, traballa na terra, traballa cos animais. Concha é sacristana. Aos 30 e tantos aprendeu a ler e aos 70 e tantos era presentadora de televisión. Tuvo unha vida con claroscuros, pero é certo que nunca deixou de cantar e de bailar. Por iso, aínda hoxe veñen moitísimos mozos e mozas de grupos de música tradicional para intentar rescatar parte das cousas que Concha aínda ten na súa cabeciña. Prometémosvos un programa precioso e unha protagonista maravillosa, Concha de Luneda. Situémonos no mapa. Estamos en terras do Concello da Cañiza. E isto é Luneda, o pequeno paraíso no que se move a nosa protagonista de hoxe. Como vedes, é un fermoso lugar onde a natureza resoa sin interferencias. A auga, o vento, os paxaros. E de cando en vez tamén se escoita este repenique. Se quieres aquí, aquí, se quieres alá, alá. Se quieres aquí, aquí, se quieres alá, alá. Se quieres vir a casiña, ai, moi pronto chegará. Ai, la, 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 la. Vendo así, parece que a vida desta muller é casi idílica. E de feito, ela di que ten unha vida perfecta. Sí. Iso sí, nunca esquece o que xa pasou. Viviu a guerra, tivo unha infancia dura marcada polo abandono do seu pai, andivo descalza e pasou fame, traballou no campo como calquera home, emigrou a Cataluña, perdeu o seu único fillo. Pero contra todo, Concha asegura que é feliz. Fálame do campo e da ciudad. Ti que prefires? O campo, evidentemente. No. A mí gústame a ciudad pola vida. Ah. Gústame. Eu ainda non hai moitos días que fun a García Barbón, alá pintar o indio. Sí. A mí gústame a ciudad onde haxa xente. Gústame, eu non conozo, falo con Ti que che xente. gusta o ambiente? A mí gústame o Falar. ambiente, a mí gústame todo. E tamén sei estar calada. Cuidado, se quero estar calada, tamén sei estar. Cuidado, eh? E entonces pero gústame que non abandonan a terra. Temos unha terra tan maravillosa. Aquí cóllense bos melóns, aquí cóllense bos feixóns, boas patatas, e bo de todo. Mátanse bos porcos. Eu tiña casa chea como un huevo, porque matei un porco maravilloso e teño de todo. Teño galiñas, botelle millo, botelle verdura, erva. A vida é linda se se sabe levar. A vida non é triste, é preciosísima. É lindísima a vida. Fálame dos seráns. O serán, mira. De cando ti eras moza. Fálame daquela época. Mira, cando era nena pequena, cando era nena pequena, onde estábamos de caseiros, había. En canto houve guerra, non había serán. Claro, veu a guerra e acabou. Nin tocaban as campanas, non, eu fun para arriba neste cando era, eu nací no 29, sabes que isto foi no 36, eu era pequena, bueno. Entonces viñan mozos destas ribeiras todos. Viñan mozos de todos os sitios. Sí, e viñan vellas e era un candil de carburo. As vellas que viñan a controlar. No, A que? Cuidado. As vellas fiaban e calcetaban e tamén botaban a súa canción. Eu acórdome ben que aínda cancións que cantaban daquela. Que cantaban, botaban cancións un Cantas pouco. nunha naquiña? Sí. A ver. Cando é que cantaban, que eran de aí de Parada, entón decía, cando é que echaron: "Vimos aquí ao serán, vimos con moita alegría. A pena é, meus amigos, que moi pronto ven o día. As campanas de Vigo tocan, abuelo, e as de Santo Domingo, ai que me muero, ai que me muero, ai que me muero. As campanas de Vigo tocan, abuelo." Eu sei moitas cancións que aprendín de pequena. De quen aprendeches ti tantas De cancións? todos, de todos que cantaban, porque eu andaba a cantar, eu tiña un vicio de cantar, era viciosa en cantar. Entón era jota, porque vexo que na tele non facedes ben. Botades primeira muiñeira. Jota, muiñeira, porca ruza, que é a rumba e esa, a zamba. E despois ven paso doble e valse. E bótanse, tócase a primeira jota. Foi chamar unha moza a bailar, aquel bailacha jota. E despois a muiñeira coa mesma moza. As cinco pezas coa mesma moza. Sí, señor. Vámonos para que. Concha é unha desas persoas que se fai querer, pero é tamén unha fonte inesgotable de cantigas populares desta zona limítrofe con Portugal. Por iso, dúcias de mozos e mozas que se dedican á música tradicional acoden a ela para aprender. De feito, o día que estivemos con ela, tivo unha grata sorpresa. Os do grupo Xistra de Coruxo apareceron para acompañala cos seus instrumentos e darlle uns aloumiños. Xa sei que Que tal? Todo ben? Sí. Sí. Boas tardes. Contalle a xente que ten Concha de especial. Concha quizá a conozcamos todos porque polo tema das cantigas e pasamos moita xente por aquí de grupos folclóricos a recoller, pero creo que o valor de Concha está na faceta humana, é dicir, Concha é unha muller que supoño que haberá máis como ela, pero que a súa vida é unha época da nosa historia moi dura e pola súa vida pasaron pois todas as facetas que se poide imaginar. É un encanto de muller. Case como esta árbore, eh? Ten todos os matices, todos os recunchos, fixo de todo. E ela, porque vos quere tanto a vos, que lle destes vos a ela? No. Porque Concha, hai que dicirlo, ten un cariño especial por os de Xistra. Pois non o sei, supoño que será polo trato, non? Ou a mellor é algo mimético, algo mutuo, non? A admiración que temos, non? E cada cousa realmente sí que nos podemos dejabar de que cada cousa que lle pasa na súa vida nos estamos sempre para apoiala ou mira, é unha muller que chama todos os meses a casa para ver como estamos de saúde, nos chamamos a ela. Hei de casar en Luneda, ole morena, que terra de moito pan e ole salada. O forno da miña sogra, ole morena, cría silvas todo pan e ole salada. Non son boa moza, non a quero ser, porque as que yo son botanse a perder, botanse a perder, botanse a perder. Non son boa moza, nin a quero ser. Verá que tú dabas ale morena, pasadiñas pra beber e ale salada. Eu che daría palabra, ale morena, outros amores non tere, ale morena. Xa fun a marín, as pernas che vin, e o teu gato negro botabas a min, botabas a min, botabas a min. Xa fun a marín, e as pernas che vin. Este na jata de arriba, ale morena, este na jata de abajo, ale salada. Este na jata que bailan, ale morena, jata los maños, ale morena. Xa fun a marín, e as pernas che vin, e o teu gato negro botabas a min, botabas a min, botabas a min. Xa fun a marín, e as pernas che vin. Vedes, isto é de enfutar. Eu teño lavadora, sabedes? Pero resulta que a miña felicidade é lavar a man. Eu, bueno, casei-me cun rapaz de aquí, pero a miña nai procede de Arbo, meu pai é portugués. Eu nací en Arbo e criei-me arriba na montaña, no Ayuntamiento da Cañiza, en Santiago de Parada. Antes de ante botei patatas aí nunha veijiña que tiñamos preparada. Cústame moito porque tamén teño ese mal dos huesos e eso. Pero fíxeno, cuido das ovellas, metémolas alá arriba naquela corte que me custa moito subir, pero coa axuda de Dios vou. E deixei aquí este pouquiño de centeio para enseñar ás criaturas que queren tecer a palla para que non perdan, para que sepan como se tece. Teño unha hortiña, como vedes, levo uns calcetines de lán, fío lán, fago calcetines de lán. E das miñas ovellas. A mí non me ensinou ninguén, ensinoume a necesidade. De pequeniña hasta había tanta necesidade que ripábamos as lans que as ovellas deixaban nos taxos. Aproveitábase todo. Fiar, fíase para fora. E para torcelos, tórcese para dentro. Eu disfruto moito, son moi feliz a facer estes traballos. En ningún sitio non cambio o campo por ningunha ciudad. Vedes como se fai? Así. Apañar unha pouquinha de erva. Sabedes, esta muller é incrible. Concha fía, tece, cose. Pero ademais destes traballos que fai con gusto, está o labor diario. Érguese case ao amencer para atender os animais. Arranxa as cousas da casa, vai á erva, fai o xantar. En fin, que non para un segundo. E todo isto sen perder as ganas de bailar e de cantar. Só ten unha queixa, que as pernas xa non lle aguantan para botar unha jota. Polo demais, a vida para ela é un placer. Anda. Anda. Como te enamoraches do teu marido? Mira, aquí tuve varios pretendientes. Seguro. Varios. Porque ti eras moi varios. Bailadeira, moi Pero cantareira. Mira, eu nunca quixen home ningún rico. Sabes por qué? Porque qué? Non quería ser criada toda a vida. Non quería ser servienta toda a mi vida. Quería ser dueña, maestresa. Quería mandar na miña casa. Así, E para eso necesitábamos un home pobre. Pobre. Sí. Se casas cun rico, eres unha desgraciada. Non queres ninguén. Así, tes unha silla, suáchela. Tes unha camisa, suáchela. E despois vouche dicir outra cousa. Tuven varios pretendientes, que ainda hai aquí familias deles, tuven varios pretendientes, pero podo dicir que eu bailaba con todos, pero yo los ventaba, yo non quería nadie. Este sí, porque era pobre. Sigues namorada do teu Guillermo? Sí, se non seguira non o cuidaba como un fillo. Cando está maliño, cuido como se fora un fillo. E cando fai falta dalle unha represaria, de maña dou. Eu cuido como un fillo. E de túa nai que recordas? De miña nai recordo moito. Morreu con 87 anos aquí na miña casiña. Foi sempre moi honrada. Deixou ao marido, pero nunca quixo saber de nadie. Moi decente, moi honrada. Ela tamén cantaba? Cantaba, pero non cantaba así, non. Quen cantaba moi ben era meu pai. Na familia de meu pai tiño bos cantores. Enseñouche unha? Non, meu pai cantaba moito unha canción, puñame sentada na rodilla, el tocaba a guitarra, e tamén tocaba... Como que che cantaba? Como lle chaman aí este home que é unha viola. Unha viola, sí. Entón cantaba: "Tócame nesa viola, repenícame eses dedos, a reventaren as cordas, aquí tes os meus cabelos. Ábrete a porta pro lado, déixame pasar pa dentro, quero ver esa menina que teño no pensamento. Tu eres pobre e un artista, sin ti non poso pasar, e hei de facer un xacigo pro teu corpo sepultar". Eu acórdame que cantaba moi ben. Meu pai cantaba moi ben. Sí. Era moi guapo. Rapaces, vamos a vir, ai, comira, e coisa boa. Eu xa vi danzar o vira, ai, na cidade de Lisboa. Eu xa vi danzar o vira, ai, na cidade de Lisboa. Ora vira, vira, tamén viro eu, teu pai é meu sogro, teu amor son eu, teu amor son eu, teu amor son eu. Ora vira, vira, tamén viro eu. Desde Lisboa hasta Porto, ai, desde o Porto hasta Melgaço, Portugal da miña vida, ai, daqui che mando un abrazo. Desde aquí, meu queridinho, ai, eu daqui mando un abrazo. Ora vira, vira, tamén viro eu, teu pai é meu sogro, teu amor son eu, teu amor son eu, teu amor son eu. Ora vira, vira, tamén viro eu. Tócame nesa guitarra, ai, repenícame eses dedos. Tócame nesa guitarra, ai, repenícame eses dedos. Reventaren as cordas, ai, aquí telos meus cabelos. Xa reventaren as cordas, ai, aquí telos meus cabelos. Ora vira, vira, tamén viro eu. Teu pai é meu sogro, teu amor son eu. Teu amor son eu, teu amor son eu. Ora vira, vira, tamén viro eu. Ábrete porta pro lado, ai, deixame pasar pa dentro. Ábrete porta pro lado, ai, deixame pasar pa dentro. Quero ver esa menina, ai, que traio no pensamento. Quero ver esa menina, ai, que traio no pensamento. Ora vira, vira, tamén viro eu. Teu pai é meu sogro, teu amor son eu. Teu amor son eu, teu amor son eu. Ora vira, vira, tamén viro eu. Tu és pobre e eu artista, ai, sin ti non podo pasar. Tu és pobre e eu artista, ai, sin ti non podo pasar. Hei de facer un xacigo, ai, no teu corpo sepultare. Hei de facer un xacigo, ai, no teu corpo sepultare. Ora vira, vira, tamén viro eu. Teu pai é meu sogro, teu amor son eu. Teu amor son eu, teu amor son eu. Ora vira, vira, tamén viro eu. Hai 17 anos que traballo nesta iglesia. Pois mirai, cuídome das roupas, de todas. Non vou dicir que o que dei non se dice, está dado. Cuídome dos manteles, cuídome das albas, cuídome de todo canto se pode. Poño a mesa, poño todos os servicios. O cura solamente ten que dicir a misa, do resto fago eu. Morreu meu filliño, pude no traer para aquí, pude no axudar a morrer, que é unha grandeza que unha nai poida darlle axudar a un filliño en todo. Meu filliño, pide por mí, corazoncillo. O aire non se ve, pero está. E a fe non se ve, pero está. Miña nai marchaba polo monte, puxose mal da cabeciña, choraba coa pena porque o home a deixara, porque estábamos mal, o meu irmán faltábanlle, marchou o 3 de febreiro, escapou para o tercio, para a guerra, e resulta que marchou o día 3 e o día 8 de febreiro cumplía 16 anos. Entón, despois, a pasar de aí, nunca máis tuvemos miseria, porque el mandaba os cartos todos que ganaba. Pero, eu, entre mentes, eu tuve que andar a pedir, porque me dixo unha señora. Díceme: "Ven á miña casiña que che dou un bolo do forno, e vai a pedir que todos che daremos". E ando ven a pedir. O que ven, en canto non collemos outro millo novo, tuve que andar a pedir. Todo, débolle todo á montaña. Eu a montaña de Parada, débolle todo. Todo. Todo, porque ali me criei. Fun para ali no ano 36 e marchei no ano 61. E teño fame de montaña. Tamén teño de Arbo. Pero Arbo deu unha vida, pero non me deu pan. Nunca fun a unha escuela, pero mentres que as outras dormían no verano, polo calor, eu cruzaba o monte descalciña e iba andar modista, só botar unha hora. Pero xa tiña bastante. Aprendín a dividir centímetros e non sabía sumar. Pois esa sí que é boa. Esa sí que é boa. Sí, porque aprendín Cantos con anos ela. tiñas daquela? Era nena pequena. Xa estabas na Cañiza? Na montaña. Na montaña. Eu por riba para a montaña fun cando estallou a guerra. Cando foi que estallou a guerra civil, pois fun para a montaña. Fomos. Meu pai foi para a guerra e nós, pois, fomos porque aí en Arbo, con que había moitos señores moi finos, pois o que era pobre non podía estar. Xa. E nós éramos pobres e somos. Eu son pobre, pero son a muller máis rica da parroquia, porque son feliz. Eres feliz completamente? Sí, completamente. Non vedes los paxaros como pían, non teñen que comer. E a pola mañán ben ceda e á miña ventana, quen lle dá de comer aos paxariños? Ali tiña ali unhas maceiras preciosas que son de aí dun veciño, e xa están os melros, chiro, liro, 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 Concha, levántate, vai. Ti daslle a todos, os paxariños, aos veciños, No. ao marido. A ti quen che dá? El Señor. Quiero, tú bien lo sabes, que ya se fueron las amistades, las amistades, las amistades. Yo no te quiero, tú bien lo sabes. Véñate pra aquí, véñate pra alí, dun xeitiño o corpo cantando kikiriji. Véñate pra aquí, véñate pra alí, dun xeitiño o corpo cantando kikiriji. Somos grandes amigos e xa temos incluído en algún dos nosos traballos discográficos tamén. E ela, pois, gusta da nosa música. Di ela di que somos dos gaiteiros que realmente cando tocamos, que disfrutamos o que tocamos, o mellor é por eso. E contoume que unha vez estaba actuando en Portugal, En Melgaço. En Melgaço, e apareceulles Concha ali, contanos eso. Estábamos pa subir ao palco organizando todo aquilo e escoitamos un rebumbio no medio do público que aquilo era bestial, a xente cantando, aplaudindo. Subimos ao palco e nadie nos facía caso. Así como cho conto. E cando nos damos conta, a la ela que colleu... Alá rebuscando entre a xente. Colleu un taxi e apareceu ali. Se te tuveras marchado, xa te tiña esquecido, Concha del alma, no llores. A pasalo rejeiriño, maruxiña da mamán, se non te casas comigo, casaste co meu irmán, casaste co meu irmán, casaste co meu irmán. A pasalo rejeiriño, maruxiña da mamán. Os gaiteiros de Curuxo tamén tocan o soprano. Os gaiteiros de Curuxo tamén tocan o soprano. Os nosos istras queridos non hai quen lle meta mano, Concha del alma, no llores. O pasalo rejeiriño, maruxiña da mamán, se non te casas comigo, casaste co meu irmán, casaste co meu irmán, casaste co meu irmán. A pasalo rejeiriño, maruxiña da mamán. Que facías en Barcelona? Pois traballaba no campo. Traballei sempre no campo. Ti fixeche todo, vendeches pescado? Sí, vendín pescado. Coses? Bueno, coso pa min, non coso pa má nadie. Mirade ese cose. Este vestido fixéchelo no ano 66. Sí, señora. Está impecable. E levo, unha cousa espectacular. Poño todos os anos, todos os brans. E levar e pore. Non o plancho siquiera. E algodón virgen. En Barcelona traballaras no campo. Traballei no campo plantando cepas, axudando a enxertar, cavando, podando cepas. De Barcelona trouxeches cosas moi importantes, pero hai unha que a mí dixéronme que tamén conseguires salir, que foi aprender a ler. Home, a casar letras. Mira, aquí teño o diploma. Ese é o meu filliño, no desierto do Sahara. Fui alá ao servicio, foi a penúltima quinta. Mira, aquí está o certificado. De que? Aquí o podes ver. De estudios primarios, sí, señor. Eso cando aprendeches a... Aí está. A ler. Concepción Rodríguez Álvarez. Sí, señor. O 13 de julio de 1966. Mira, esta chaqueta tamén a fixen eu tamén dun retal, mira. E como non traballaches de modista profesional? Porque non me gusta. Gustache coser solo para ti? Para min, de punto fago o que quero. Calcetins fago de catro formas os tacóns. E calzoncillos de señor, porque estivo nunha zona que fan os calzoncillos. Calzoncillos de que? Calzotetes, calzoncillos de señor, de caballero, no brajas que teñen que sacar ali un isa aquí por riba que se ven perdidos, pobre, eles cáñana. Esta muller é terrible. Logo, como os fas ti? Como os fas? Como os fago? Temos un equipo cheo Pois de eu homes. fagos, pois resulta que eu fagos. Doulle por detrás o seu corte, e por de diante igual, e despois entonces aquí añádolle que quede o xeito da perna para poderen andar, eh? E entonces, entre as pernas ten que levar unha peza doble que prenda o que sea que quede o paño que ven detrás e os que veñen de diante quedan presos no medio. E despois levan a bargueta, unha petrina como é debido, con dous botóns e un elástico. Eu meto tres elásticos suaves, suaviños. E fágollos con algodón virgen, porque resulta que agora fan esas bragas, os pobres dos hombres vense perdidos porque os capan. E é verdad, e é verdad, é que é verdad. Non sei. Eu sí que o sei, pero vamos a ver, que non é verdad, porque é unha parte do corpo como outra calquera, pois hai que cuidala. Se vamos a ver, hai que cuidala, non? Pois entonces, que é iso que fan de fora, que fan en series, e teñen esas bragas, teñen as bragas solamente lle cava a punta dos dedos para sacaron por ali a Leonisa, como van sacar? Pobre bestia. Ai, viva Caniza, que viva, ai, viva Caniza, que viva, ai, terra donde me crié. Ai, por ali dei moitos pasos, hasta que eu me casei, hasta que eu me casei. Ai, la, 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 la. Non son boa moza, non a quero ser, porque os fillos son botanse a perder, botanse a perder, botanse a perder. Non son boa moza, non a. Son vella, estou enferma, pero síntome feliz. Son a muller máis feliz de Luneda, porque canto, porque río, e porque asubío, porque sei asubiar moi ben, como por exemplo. Agora tiña a boca seca. Hola a todos, hoxe estamos nunha especie de cruzamento de camiños. Estamos nos lindes de Pontevedra, Ourense e Portugal. Moi cerquiña de aquí, en Luneda, vive Concha. Concha é unha muller espectacular. Ten 77 anos, pero aínda calceta. Tece lana, traballa na terra, traballa cos animais. Concha é sacristana. Aos 30 e tantos aprendeu a ler e aos 70 e tantos era presentadora de televisión. Tuvo unha vida con claroscuros, pero é este repenique. Se queres aquí, aquí, se queres alá, alá. Se queres aquí, aquí, se queres alá, alá. Se queres vir a casiña, ai, moi pronto chegará. Ai, la, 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 la. Vendo así, parece que a vida desta muller é casi idílica. E de feito, ela di que ten unha vida perfecta. Iso sí, nunca esquece o que xa pasou. Viviu a guerra, tivo unha infancia dura marcada polo abandono do seu pai, andivo descalza e pasou fame, traballou no campo como calquera home, emigrou a Cataluña, perdeu o seu único fillo. Pero contra todo, Concha asegura que é feliz. A vida é linda se se sabe levar. A vida non é triste, é preciosísima. É lindísima a vida. Fálame dos seráns. O serán, mira. De cando ti eras moza, fálame daquela época. Mira, cando era nena pequena, onde estábamos de caseiros, había, en canto houbo guerra, non había serán. Claro, veu a guerra e acabou. Nin tocaba nas campanas, non, eu fun para arriba neste cando era, eu nací no 29, sabes que isto foi no 36, eu era pequena, bueno. Entonces viñan mozos destas ribeiras todos. Viñan mozos de todos os sitios. Sí, e viñan vellas, e era un candil de carburo. As vellas que viñan a controlar. Fálame do campo e da ciudad. Ti que prefires? O campo, evidentemente. No. A mí gústame a ciudad pola vida. Ah. Gústame. Eu ainda non hai moitos días que fun a García Barbón, alá a pintar o indio. Sí. A mí gústame a ciudad onde haxa xente. Gústame, eu non conozo, falo con Ti que che xente. gusta o ambiente? A mí gústame o Falar. ambiente, a mí gústame todo. E tamén sei estar calada. Cuidado, se quero estar calada, tamén sei estar. Cuidado, eh? E entonces pero gústame que non abandonan a terra. Temos unha terra tan maravillosa. Aquí cóllense bos melóns, aquí cóllense bos feixóns, boas patatas, e bo de todo. Mátanse bos porcos. Eu tiña casa chea como un huevo, porque matei un porco maravilloso e teño de todo. Teño galiñas, botelle millo, botelle verdura, erva. Certo que nunca deixou de cantar e de bailar. Por iso, aínda hoxe veñen moitísimos mozos e mozas de grupos de música tradicional para intentar rescatar parte das cousas que Concha aínda ten na súa cabeciña. Prometémosvos un programa precioso e unha protagonista maravillosa, Concha de Luneda. Situémonos no mapa. Estamos en terras do Concello da Cañiza. E isto é Luneda, o pequeno paraíso no que se move a nosa protagonista de hoxe. Como vedes, é un fermoso lugar onde a natureza resoa sin interferencias. A auga, o vento, os paxaros. E de cando en vez tamén se escoita.